cos seguintes xogadores e árbitros. Na mesa número 1, Antonio Fernández, do Primeiro de Villar, e José Ángel Maceda, equipo de Santos de Lugo. A letra é o mismo, Eduardo. Na mesa número 2, José Luis Briceño, de Artesanos, e José Antonio Lestaño, do Club Villar Gallega. Arbitra, Javier. Recordar, como xa todo o mundo sabe, todos os xogadores dispoñidos de 3 tempos que os marcan aquí na pantalla e tamén avisan de viva voz dos tempos que van consumidos. Rogamos a todos os xogadores e a todos os espectadores que apaguen ou poñan o teléfono en modo avión, porque non deben soar durante a partida, e máis os xogadores acumulan faltas. Cada xogador ten 5 minutos de quecemento e empezan na mesa número 1 Antonio Fernández e na mesa número 2 José Luis Vicente. Cando finales